Vilagarcía converteuse na cidade dos 1001 grafitis. Atopámolos polas paredes, polo mobiliario urbano, polos colectores do lixo e incluso sobre o noso patrimonio. As pintadas proliferan por todo o municipio en lugares do máis variado. Calquera superficie vale xa aos amantes do spray para plasmar a súa obra. Ante a cantidade de grafitis que atopamos por todos os recunchos da cidade, os veciños dan a batalla por perdida, amosando a súa indignación. Hombre, claro que me parece mal. Como no, porque debíamos de manter todos a ciudad boa, bonita, e bo para todos. Xa que está bonito Vilagarcía, o centro, facer estas cosas pareceme fatal. Hombre, a mí me parece mal, porque, oye, te pintan un escaparate que está recién puesto, te pintan e te hacen la Pascua. A broma, dende logo, barata non sai. A retirada dun grafiti custa moitos cartos e non todo o mundo está disposto a correr o risco de borrala para que lle volvan plasmar sobre o limpo un novo garabato. A súa retirada é aínda máis custosa e indignante en riba do patrimonio. Sobre a pedra, compre empregar métodos especiais para non danala. Me parece unha falta de respeto hacia os lugares, os monumentos e os lugares históricos que temos, e uns cartos añadidos para patrimonio que ten que despois gastar un diñeiro para limpalos e para poñelos en outras condicións. Con todo, no medio destes actos considerados por moitos vandálicos, ás veces agroman debuxos do máis artístico. Unha posible solución a este problema pasaría, por exemplo, porque o Concello habilitase zonas onde poder plasmar os grafitis. Pues sí, que puedan, pues sí, es lo que tenían que hacer. Que vayan, que le pongan un sitio para ellos y ya está. Yo creo que hay que respetar todo, primero. Luego, tal vez habría que ocupar lugares para eso. Si quieren expresarse, que se expresen, que tengan su lugar. Todo que sea pois artístico e ben feito, ben feito está. O que pasa que, claro, hai que facelos con, non sei, con pouco de xeito, sin ningunha maldad. Pareceríame genial, sobre todo a zoa do paseo marítimo, cara a Vilaxoán, que xa está todo derruído, que foi tamén para facer así grafitis, tal. Pareceríame unha boa idea que o volveran a facer. A meirande parte destas pintadas son feitas de madrugada e iso permítelle aos seus autores traballar con máis comodidade e esquivando o control da policía local. Un problema que, visto, non parece que teña unha doada solución.